Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda corresponde a un gran poeta co que me honro compartir espazo no Grupo Cultural Nós, a xente do redor, e tamén no Círculo Poético Ourensán. Pero máis importante aínda é que é meu amigo. Santos Martín López regálanos no número 18 da nosa revista o delicioso poema As Flores, ao que hoxe porei voz. As flores son o catálogo multicolor máis real da vida, o aroma co que a natureza enamora o mundo. Entre o vermello rechamante da rosa e o branco inxenuo do lirio, hai un abanico colorista que enamora. Nada hai máis suxestivo que a cor ou o aroma dunha flor. Cando te enamores, regala unha flor que faga mover os beizos, a saliva enamorada e unha ápocema de amor empalagosa que tenta diluirse no bico. O bico é a primeira caricia do amor que produce sensación íntima de desexo. Quen bica o pétalo dunha flor apropiada sentirá a pegada de algunha paixón dormida. As flores adoitan ser o primeiro agasallo do amor, e cando non hai amor, un bo camiño para o agradecemento que sempre esperta sensibilidade. Nun momento moi especial, as flores poden chegar a ser o mellor mensaxe de despedida para quen dixo adeus á vida. Grazas, Santos.